Agora ofrecémosvos un retrinco da obra O Retablo das Maravillas do grupo catalán El Joglar. Nesta comedia satirízase eses personaxes moi dos nosos días que pretenden xogar coa nosa ingenuidade para nos vender en fume, como os críticos e galeristas de arte, que pretenden convencernos das excelencias dun cadro ou dunha obra escultórica cando no fondo non é máis que unha auténtica tomadura de pelo. Ademais, iso de cambiar a guitarra pola aspiradora pareceme apuntarse a modernidade co seu realismo de pacotilla. Pero a ver isto, a ver. Oh, manda forza. Que rompedor, Que poderoso resulta. De quen é? Ai, pois non sei. É un tipo moi raro que ven todas as semanas a galería, abre a porta, deixa unha peza e marcha. Pero deixará unha tercera. Non. Como que non? Nada. Nada. Deixamos con que non me asinou. Ah, pois claro. Mirade de baixo, que ás veces estes asinan de baixo. Aquí parece que pon rota. Non, parva, iso porque traballan con materiais reciclados. Unha cousa, María. Onde están as outras pezas? Non. Entón? Desfíxeme delas. Que te desfixeche delas. Que demos queres dicir? Pois que tirei con elas. Non me molas. Cando as vi pensei que era unha forma de transvangardismo e transimpresionismo sen interés. Pero como vas confundir isto con transvangardismo, Nadia, por Deus? A próxima vez que decidas algo, consultamo primeiro, se faço a favor. Uxía, eu que son dono? Dunha galería de arte ou dun todo a cero? Pero se tampouco estaban asinadas. Non estaban asinadas. Pois mira, ti, según a túa teoría das asignaturas, ti botarías todo o British Museum e só deixarías, pois, a cúpula de Foster e o libro de visitas con asignaturas, non si? A ver, Guillerme, isto tamén pode pasar a calquera. A calquera, non. Porque se deras unha volta máis amido por Nova York, estas cousas quizás non pasarían. Xa imos por Nova York. Cando imos por Nova York? Hai 6 meses concretamente que se ven en Nova York. 6 meses. Pois todo o que viches está obsoleto. Este soneto William Pop. Acabado. Ella Pop. Esquecido. Pero por favor. Digoche que xa ninguén para deles. A ver, guapas, sabedes algo sobre o nipismo? Algo iso do nipismo. E sobre a arte bisagra? No último arco, así de bizarro. E da pintura simétrica? Ah, e do neoblas? E do movimento da arte? Ai, do movimento da estiven a ler os artigos dunha revista moi boa. Pois mira, chat. Tío que dices fui a revista Motor, porque da é un camión. Movimento da, con T, dille ti que me pon dos verbos. A ver, Nadia, de constructivismo a cremático total, da con T, por Deus. Cando non se está ocorrendo as vanguardas, ocorren estas disparatadas, que
botar novas propostas como esta maravilla o colector de lixo. Que realmente a obra é moi boa. Pois sí, pero se ti antes me dixeches... Dixenche que? Cando pasei coa peza, dixeches que... É que pasaste tan rápido que nin sequera vin. Temos aquí unha peza extraordinaria e agora resulta que a nena non sabe de que vin. Como se chama ese lixo? Xosé María da Ganza. Da Ganza? Ah, daga. Son eu que pregunta da Ganza. Dixenchelo ti. Non, dixo el. Como vou dicir eu? Dixéchelo ti. Ah, ben, da Ganza. Temos aquí un da Ganza. Pois haberá que localizar ese da Ganza. Logo voltaremos ao Retablo das Maravillas, pero antes imos cunha das películas máis divertidas da historia. Foi dirixida por Billy Wilder e hai uns anos puidémola ver na televisión de Galicia co título de Con saias e agachar.